coa información deportiva o próximo sábado 27 o Concello de Boiro celebrará a 36ª edición do Gran Premio Ricardo Ribeiro de Ciclismo, onde participarán alrededor de 300 rapaces e rapazas. Un ano máis, o Clube Ciclista Barbanza organiza a prova de promoción de ciclismo de Boiro co Gran Premio Ricardo Ribeiro en colaboración co Concello. Este xa é o 36 ano que se fa esta prova e temos previsto que participen uns 300 rapaces de toda Galicia e incluso virá algún, algún portugués. A prova comezará ás tres e media da tarde cos máis pequenos. A prova temos repartida en varias categorías. Ás tres sairá media salirá a categoría Olivín, cun recorrido en línea de 5,5 km, saindo da Avenida Constitución, con dirección ao Oceán, pasarán por Graso, Saltiño, Barraña e chegarán á meta por Salvador Alende. A seguinte carreira será de deporte inclusivo que comezaron o ano pasado e terá o mesmo percorrido que a dos máis pequenos. Despois do gran éxito do ano pasado ca carreira de inclusivo, este ano volvémola a facer, xa que é donde estas personas que teñen alguna discapacidade física onde podan poñer en valor o esforzo e o sacrificio para acadar os seus soños a través do ciclismo. Xa as 4 e cuarto será o turno da categoría infantil ás 4 e cuarto se será o turno da categoría infantil. Cun recorrido en línea de 13,8 km, saindo de Boiro, dirección a Egito, Triñáns, Romarís, Ochazo, pasan por Carregueiros, Cabo de Cruz e volven por Barraña, entrando en meta tamén pola Salvador Allende. Unha vez finalizadas as categorías de promesa e principiantes participarán nun circuito pechado. Os primeiros terán que dar unha volta ao percorrido e os segundos dúas. Unha vez que rematen estes, toca o turno ás categorías de promesas, e principiantes, son rapaces entre 5 e 9 anos, onde teñen un circuito cerrado de casi un kilómetro, alrededor da plaza da Negral. Para finalizar a competición darán a saída os competidores da categoría reina que para realizar o percorrido sairán do Concello de Boiro e farán un percorrido maior, puntuable ademais para atempadados e das deportistas. As 5 e media será a salida da categoría reina, que serán a categoría cadete, donde terán que realizar un percorrido de 51 kilómetros saindo de Boiro, pasando por Cespón, Taragoña, Rianxo, aí haverá unha meta volante, en Leiro, pasarán por Leiro, Montepalleiro, onde teremos o primer porto de montaña puntuable, seguirán por Isorna, hasta coronar o Alto de Beixo, onde terán o segundo porto de montaña. En Burés estará a segunda meta volante. De volta por Taragoña, Vilariño, entrarán en Boiro, suben Espiñeira, van a Ponte Goiáns, Escarabote, Praia Xardín, e chegarán á meta. A categoría femenina non realizará todo este percorrido, e sumaránse á metade de traxecto. As, as corredoras fémines, tanto cadetes como as juveniles, salirán desde o alto de veixo, así que pasen os cadetes na súa carreira, e chegarán á meta cando eles. O concellero de deportes ali presente quixo insistir en que a prova causará algunha molestia en canto ao tráfico, mas que grazas a toda a colaboración estas serán mínimas e xa están baixo control. O sempre causan unhas, unhas, unhas lixeiras molestias ao tráfico, está todo controlado xa cas forzas e corpos de seguridad do Estado, que a Guardia Civil de Tráfico, que a Policía Local de Boiro, Protección Civil e, e Organización tamén de, de, do, do, do clube. Finalmente, dentro do Concello agradecen a implicación e a organización do clube e coidan que o tempo acompañe para poder desfrutar da xornada. Esperemos que, que o tempo acompañe, que, bueno, eu creo que ven aí un pouquinho de, da un pouquiño de, de choiva para este fin de semana. Eh, esperemos que o tempo, pois pues eso, repito, acompañe, non sea perigroso, sobre todo para os, para os, deportistas, non para todos que se acerquen aquí a, a Boiro, disfruten pois, dunha, dunha tarde de deporte, de ciclismo,